No que vai de ano, máis de 220 persoas do Salnés e o Barbanza en risco de exclusión social conseguiron un traballo a través da Fundación Amigos de Galicia. A entidade superou xa o milleiro de atencións nas súas novas oficinas de orientación laboral de Matosiños. Como abrimos a oficina de Vila García de Arousa, que está en Avenida Matosiños 2, notamos un incremento moi alto das insercións laborais. Este ano, solo na oficina, atendemos a 1026 persoas, fixemos 1026 atencións, das cales 226 foron insertados, os que son uns datos moi positivos que reflicten que o feito de ter unha oficina e estar máis preto da xente daqui, pois nos está dando datos positivos. Hoxe o colectivo fixo balance da súa acción social nun xantar informativo poñendo o acento na atención á infancia. Ademais de personarse en distintas causas como no triplo crime de Valga, a organización quere salientar as súas campañas de recollida de material escolar para familias con escasos recursos. A deste curso, que acaba de comezar, superou todas as expectativas. Conseguimos chegar a moitísima máis xente que outros anos e, por tanto, conseguimos moitísimas máis doazóns de material escolar. Conseguimos algo máis de 16.000 unidades de material escolar en todo Galicia, o que nos permitiu facer 1.915 mochilas de material escolar. Aquí na zona do Barbanza entregamos 318, zona de Barbanza do Salnés, 318 mochilas. Na Fundación agradecen o apoio mediático que se traduce nun incremento de voluntarios que traballan con eles. Moitas veces nos olvidamos do voluntariado, que a doazón do tempo é o que nos permite finalmente poder facer mochilas de material escolar, poder facer os agasallos en Nadal. Para nós é moi importante contar con persoas que nos axuden día a día a seguir traballando. Rematada xa a campaña escolar, a Fundación pon a vista xa na do Nadal, na que reparten agasallos entre as familias con escasos recursos.